Boas estresadas. Nesta ocasión, no Rastrexando pola Historia, imos viaxar ao ano 1910, en concreto, a cidade de Santiago de Compostela, que é o lugar e o momento onde naceu a protagonista da nosa historia. Estamos falando da que se considera a nai do Coca e Herba en Galicia. Sabedes quen é? Estamos falando de María Antonina Sanjurjo Aranaz. María Antonina era a segunda de 13 irmás e pasou a súa infancia na cidade de Vigo. Estudou perimetraxe mercantil na Escola Profesional de Comercio, onde conseguiu titularse no ano 1929. No ano 1930, é dicir, no ano seguinte, consigue o seu título de profesora de mercantil na cidade da Coruña. Era toda inquietude e aí non ia quedarse a cousa, así que decidiu matricularse na Facultade de Dereito e na Escola de Altos Estudos Mercantís en Madrid. Ese é o momento e o lugar onde coñece o hockey, en concreto na residencia de señoritas de María Maezu. No ano 1931 firma un manifesto coas mulleres universitarias na que pide o voto a favor do Partido Galeguista. De feito, anos despois, afiliarase a este partido. Xa no ano 1932, cos estudos de Madrid rematados e de volta a Vigo, é cando funda o Atlántida Hockey Club. Sí, un equipo de hockey formado por mulleres da cidade olímpica e dos arredores. Polo tanto, as pioneiras deste deporte en Galicia foron as mulleres. Algunhas das primeiras xogadoras deste equipo foron Tata Morais, Quiocha de Haz ou Margarita Alonso. Incluso dúas das irmás da protagonista da nosa historia de hoxe, Tere e Carmela, que ademais crearon unhas galletas para as festas que se facían, que se chamaban Galletas Atlántida. No ano 1932, créase a Federación Galega de Hockey, da que María Antonina é nomeada tesoureira e presidenta de honra. Como podemos ver, María Antonina era defensora do deporte feminino. Ela consideraba que dentro do deporte eliminábase os prexuízos sociais e somente quedaban vós e malos deportistas. Mirade que era optimista, eh? Como dixemos foi un ratiño, María Antonina era toda inquietude. Así que non ia quedarse aquí. Decideu no ano 1934 irse aos Estados Unidos a seguir ca súa carreira profesional. De feito, conseguiu doutorarse no ano 1938. Dende os Estados Unidos, no ano 1936, apoia o Estatuto de Autonomía e firma diferentes manifestos onde deixa entrever que está a favor do voto feminino. Desgraciadamente, ali, nos Estados Unidos, colle tuberculose, que fai que falezca no ano 1939. Non queríamos rematar este vídeo sen lervos a nota necrolóxica que se publicou no periódico El Pueblo Gallego uns días despois do seu falecemento. Dicía: o deporte galego tiña en María Antonina un firme paladín. Ela foi a iniciadora do hockey en Galicia, que soubo conducir ata as máis altas esferas. E ata aquí o vídeo sobre a nai do hockey en Galicia. Esperamos que aprendesedes moito e vémonos no seguinte vídeo. Chao!